Bueno, bos días. Empezamos. Rematada a reunión do Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos temas máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Consello de Educación, un ano máis. A Xunta sigue blindando o apoio ás familias con nenos e nenas en idade escolar, con axudas económicas en función da renda para apoiar, como sempre, a quen máis o necesita de modo obxectivo. Por lo tanto, hoxe acordamos destinar algo máis de 17 millóns de euros a axudas para adquirir libros de texto ou material escolar para fillos e fillas que estén en idade escolar. Van ser tres liñas. A primeira, 9 millóns de euros, vales para adquirir material escolar. E serán para fogares que teñan unha renda per cápita igual ou inferior aos 10.000 euros per cápita, por persona. 5,7 millóns axudas directas para mercar non material, como na orden anterior, sino en libros de texto. As achegas, as axudas, oscilan entre os 160 e 240 euros en primaria e os 180 e 270 na ESO, tamén en función da renda, estas franxas. E a terceira liña, algo máis de 2,3 millóns de euros, é para seguir mantendo e renovando o fondo solidario que existe nos centros para que as familias en préstamo poidan acceder a libros de texto cada curso ata un máximo de 6. É un fondo que existe nos centros escolares e que hai que seguir renovando, e para iso se achegan 2,3 millóns de euros. En total, en tres liñas, como decía, 17 millóns de euros para seguir axudando os pais e nais con fillos en idade escolar. Outro acordo, a proposta da Consello de Educación, pero na súa competencia referida ao I+G máis I, refírese este acordo ao programa que no ano 2014 ven sostendo a Xunta de Galicia, as axudas chamadas Opportunius, que buscan apoiar a investigadores de excelencia, os da máxima excelencia que están en Galicia, que son aquellos que contan cunha bolsa do Consello Europeo de Investigación, son as máis prestixiosas, as máis cuantiosas, están traballando en Galicia, e o que fai a Xunta de Galicia, volvemos a facer con este acordo, é complementar esa axuda do Consello Europeo de Investigación que reciben cunha achega que vai de entre 50 e o mínimo e 80.000 euros anuais, varía en función do tipo de beca do Consello Europeo de Investigación que teñan. Son axudas cuantiosas, pero estamos falando de investigadores que, ademais, teñen os seus equipos con eles do máximo prestixio, que poderían estar desenvolvendo o seu labor en moitos lugares, en outras universidades, outras comunidades autónomas, outros países, e o están facendo en Galicia, de xeito que incluso estas axudas son mentras están tendo esa beca do Consello Europeo de Investigación, beca ERC, así se coñece, pero unha vez rematada esa beca, incluso poderían seguir optando durante 4 anos a 50.000 euros máis. Na actualidade temos 25 científicos becados polo Consello Europeo de Investigación traballando en Galicia, un número moi alto, queremos retelos, e como queremos atraer incluso a máis, hoxe o que fixemos foi aumentar un 25% os cartos que dedicamos a complementar estas becas. Por lo tanto, acordamos 6,2 millóns de euros máis, sería este 25% a maiores, o que vai permitir contratar a 6 investigadores máis. Chegarían a 31, ora hai 25, e con esta beca complementaria conseguiríamos que viñeran a Galicia 6 investigadores máis que teñen unha beca do Consello Europeo de Investigación que, insisto, son as máis cuantiosas e as máis prestixiosas. Este é un incentivo necesario para atraelos e retelos en Galicia. Son investigadores os que van vir, que están agora mesmo facendo o seu traballo no campo da nanotecnoloxía, da física de partículas, xenética contra o cancro, pesca sostible ou economía circular. Están traballando nestas áreas e serán, por lo tanto, os destinatarios destas axudas complementarias á beca europea que xa teñen por valor de 6,2 millóns de euros, e haberá 31 investigadores e investigadoras da máxima excelencia traballando en Galicia.
Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Cultura, acordamos adicar 60.000 euros para seguir colaborando coa Federación de Cineclubes de Galicia para que todo o traballo que fan en materia de filmoteca e difusión da filmografía se poida achegar aos concellos. Ciclos, semanas de cine, en todos os cineclubes asociados que existen en moitos concellos de Galicia e, ademais, poderán levar a estes concellos, a través deste convenio, todo o programa da Filmoteca da Xunta de Galicia, desenvolverlo por todo o territorio. Cambio de acordo, a proposta de Consellería de Turismo, da Secretaría Xeral de Turismo, da Axencia Galega de Turismo, demoslle visto e prace o Plan de Promoción de Turismo de Galicia para o ano 2026. Van ser 13 millóns de euros, cos que se poderán, así está planificado, desenvolver 150 accións de promoción turística de Galicia en máis dunha ventena de mercados. Pechamos o ano 2025 con ao redor de 9 millóns de visitantes. Seguimos dicindo que a cantidade non é o fundamental é a calidade. Saben que está... Na semana pasada tuve a ocasión de ter unha reunión con importantes tour operadores en China para seguir promocionando Galicia e que abrirse a novos mercados emerxentes que, ademais, teñen unha capacidade de gasto elevada. E isto que vai ter en conta este Plan de Promoción de Turismo de Galicia, 13 millóns de euros, 150 accións que hoxe aprobamos. Hai tres grandes pilares, por facer un resumo. O primeiro, seguir insistindo na difusión da marca Galicia Calidade, ese paraugas que estamos a promocionar e que tamén significa promocionar a experiencias turísticas de calidade para turistas de alto poder adquisitivo. Tamén este ano centraremos no astroturismo. O eclipse de agosto vai ser o principal atractivo, o principal reclamo desta estrategia, deste eixo, pero hai outras moitas posibilidades relacionadas co astroturismo en Galicia. E, por suposto, o ano previo ao Xacobeo 2027, todo o que teña que ver co Camiño de Santiago terá unha presencia moi potente neste plan de promoción de turismo de Galicia, que consistirá en asistencia a feiras profesionais, visitas aquí a Galicia con turoperadores de moitos países, rutas centradas no Camiño de Santiago organizadas con influencers tamén de moitos países e con moitos seguidores. Ten moita demanda acudir a Galicia para facer esas experiencias de camiño e logo difundilas e, por suposto, accións en redes sociais e medios. Todo isto, 13 millóns de euros, Plan de Promoción do Turismo de Galicia para este ano 2026. Cambiando de Consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe ratificamos a adhesión de Galicia a un programa europeo, 12 millóns de euros, e conxunto entre Galicia e Portugal. Galicia vai levar o 72% dos 12 millóns de euros deste programa europeo para poñer en valor a reserva da biosfera Xerés-Sures, que, como saben, é compartida entre Galicia e o norte de Portugal, sur de Galicia e norte de Portugal. Son 320.000 hectáreas, son 11 concellos galegos e portugueses, 6 galegos e 6 portugueses. Os galegos son Lobios, Entrimo, Muíños, Lobeira, Calvos de Randín e Bande, e serán destinatarios do 72% destes 12 millóns de euros deste programa da Unión Europea que hoxe recibiu o visto bo respecto á súa adhesión polo Consello da Xunta de Galicia. A distribución van ser 6,1 millóns de euros para intervir nun millón de hectáreas das aproximadamente 320.000 hectáreas moi seleccionadas, onde hai que recuperar especies autóctonas, restaurar hábitats ou facer especiais actividades de prevención de incendios, 3,6 millóns de euros posta en valor do patrimonio natural e cultural e 2,3 impulso da gandería autóctona para o ben mellorar a calidade da carne ou tamén potenciar a través do pastoreo a función de cortalumes que esta actividade no monte gandeira supón. Por tanto, xa digo, son 12 millóns de euros, adherímonos a este programa, 72% para os 6 concellos galegos que forman parte da reserva dos Xerés-Sures. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe, seguindo co desenvolvemento da Lei Galega do Litoral, unha vez que adquirimos a competencia, hoxe iniciamos
o trámite de información pública, polo tanto, o trámite de elaboración dun decreto que vai crear e regular o chamado Rexistro de Concesións e Autorizacións no litoral de Galicia. Queremos total transparencia e total coñecemento da situación xurídica das concesións que existen no noso litoral, que son competencia da Xunta de Galicia. Por lo tanto, neste rexistro, calquera que acceda poderá topar información de xeito sinxelo sobre os títulos, os usos activos, que actividades, que negocios existen, que se pode facer, sobre todo saber a vixencia das concesións, que está vixente e baixo que condicións. Por lo tanto, o primeiro que faremos é cando estea en vigor, que estea toda esa información, e despois haberá unha actualización inmediata das altas e das baixas para que, insisto, esa transparencia sexa efectiva en todo momento. A proposta, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, entre as súas competencias en materia de mobilidade, hoxe acordamos destinar 1 millón de euros para axudar a sufragar parte dos gastos que supón obter ou ben os carnés profesionais de conductor ou conductora de camión ou autobús ou ben o chamado CAP, que é o Certificado de Actitude Profesional, que é obrigatorio para poder ser conductor profesional. Por que facemos isto? Bueno, primeiro porque ten un custo considerable para moitas persoas e, segundo, porque creo que todas estas alturas somos conscientes da necesidade, moitas veces posto en manifesto polo sector empresarial do transporte, de cubrir moitas vacantes de conductores profesionais, especialmente en transporte de mercadorías por estrada, e, polo tanto, isto é un estímulo para que as persoas que decidan orientar a súa vida profesional nese senso, para cubrir ese problema de falta de persoal no sector profesional do transporte. Por lo tanto, que os beneficiarios poderán recibir ata 1.200 euros para obtener o permiso de condución de bus ou de camión ou o CAP inicial e 300 euros no caso de tratarse dunha ampliación, dunha renovación do CAP. E, por suposto, para recibir estas axudas, a condición é aprobar e obter estes títulos, senón, lóxicamente, tenían que proceder á devolución destes cartos se non obtiveran os títulos. A proposta da Consellería de Vivenda, e seguindo con noso... Perdón, primeiro, antes de pasar aos acordos en materia de vivenda, vou a referir os acordos da mesma Consellería, pero en materia de infraestructuras. Recordarán que xa anunciamos públicamente, foi un acordo de Consello o pasado mes de decembro, a Xunta de Galicia acordou habilitar a chamada variante de Viveiro, longamente esperada, co obxectivo de que preto do 60% do tráfico que agora mesmo atraviesa a vila de Viveiro, non tivera que facelo utilizando esta variante que se vai construir. Por lo tanto, anunciamos un cronograma cando se fixo público o acordo de executar esta variante e, polo tanto, este acordo que agora vou referir ten que ver con os compromisos adquiridos nese cronograma. Ose, demoslle o visto bo a proceder información pública do estudio xa elaborado de impacto ambiental da variante de Viveiro. Un trámite necesario para poder seguir desenvolvendo esta infraestructura. Hai que ter en conta, ademais, que estamos a falar dunha zona con grandes valores naturais e, por lo tanto, queremos facelo de xeito que teña o menor impacto posible na contorna. Recordo que o investimento total vai ser de casi 38 millóns de euros, 37,6, e unha vez desenvolvido este trámite, que hoxe aprobamos, seguiremos con eles e a previsión é, nos vindeiros meses, 3 ou 4 meses, logo pasado o trámite de información pública e evaluación ambiental, licitar o proxecto constructivo e, polo tanto, cumplir o cronograma o que nos comprometimos no mes de decembro. Este é o primeiro acordo respecto ao grande investimento que a variante de Viveiro, xa digo, casi 38 millóns de euros, e hoxe tamén acordamos un acordo tamén necesario de menos entidade económica, pero que estaba moi demandado polos vecinos de Viveiro tamén, que este acordo de licitar as obras para reducir a contaminación acústica na estrada Lugo 862 o seu paso por Viveiro. Son 700.000 euros. Este é unha vía con moito tráfico, precisamente dai o tema da variante, e o que queremos é melloras no firme, reducción da velocidade para mermar o ruido aos veciños, que agora mesmo é moi considerable. Licitamos as obras e a previsión que unha vez adxudicadas o prazo de execución sexa de 12 meses.
decía que estos eran os acordos en materia de infraestructuras, en materia de vivenda, a mesma consellería, hoxe seguimos dando pasos para cumprir ese objetivo de duplicar o parque público de vivendas en 4 anos. Os acordamos a licitación da construción de 54 novas vivendas públicas promovidas pola Xunta de Galicia en Pontevedra, no barrio de Valdecorvos, que é onde estamos concentrando, non só aí, pero aí especialmente, o esforzo en construción de vivenda pública no Concello de Pontevedra. Casi 300 vivendas públicas imos construir nesta cidade e outra vez o acordo de hoxe, que vai supoñer para estas 54 vivendas públicas un investimento de 10,6 millóns de euros, volve facerse co colaboración do Concello de Pontevedra nunha parcela que cede o Concello, en Valdecorvos. Digo, 300 vivendas en total en Pontevedra, algunhas das cales xa serán postas en servicio este mesmo ano e seguimos cumprindo o compromiso, 54 novas vivendas, 10,6 millóns de euros en Pontevedra. E despois hai un acordo conxunto, tamén que ten que ver con vivenda, quen o propón o Concello é a Consellería de Emprego, pero está feito en coordinación coa Consellería de Vivenda. Ten que ver coa necesidade evidente detectada de facilitarlle vivenda ás persoas que traballan no rural, sobre todo as persoas que veñen a traballar por primeira vez, veñen vivir no rural por cuestións laborais e moitas veces atópanse co problema engadido de atopar vivenda. Por lo tanto, este é un acordo conxunto proposto para a Consellería de Emprego, pero conxunto entre as dúas consellerías, Emprego e Vivenda, para facilitar que vivan no rural as persoas que veñen a traballar no rural. Por lo tanto, lanzamos por primeira vez unha liña de axudas para rehabilitar vivendas en concellos de menos de 20.000 habitantes que vayan destinadas a persoas que van traballar na contorna. É 1,5 millóns de euros esta primeira vez, ampliable en función do resultado, e os beneficiarios poden ser tanto empresas que vayan contratar os traballadores, que teñan vivendas e que necesiten reformalas para poñerlas a disposición dos traballadores, é dicir, que adquiran as vivendas, e esta axuda sería para reformalas e poñerlas a disposición dos traballadores, e tamén particulares ou mesmo concellos que sexan propietarios de inmobles no rural, no concellos de menos de 20.000 habitantes, en zonas rurais, e que tamén decidan rehabilitalas para poñelas en venta ou en aluguer a persoas traballadoras que vayan traballar na contorna. As axudas poden ir desde os 30 ata os 75.000 euros, dependendo da entidade de rehabilitación, e a condición que se vai poñer é que teñen que destinalas polo menos 10 anos para que vivan as persoas que veñen traballar a estas contornas rurales. Outros requisitos, pois que teñen que estar como máximo as vivendas a 15 kilómetros do lugar onde vai traballar esa persoa. Poden ser tanto edificios como vivendas unifamiliares e teñen que, como mínimo, alugalas temporalmente durante ese tempo os traballadores. Se terán prioridade dentro da estrategia Retorna as persoas que veñan dos países que son obxectivo da estrategia Retorna, que son os que poden ter en unha primeira instancia máis problemas, veñen máis a zonas rurales e non teñen ninguna posibilidade de obter vivenda. Tamén as persoas, os estudantes que tiveron unha beca BEME, que temos coas 3 universidades, e que despois do seu mestrado deciden quedar a traballar en Galicia, en zonas rurales, tamén serán destinatarios de estas axudas, terán preferencia, e tamén aqueles traballadores de sectores estratégicos, automoción, naval, TIC, eido forestal ou coidado de maiores. Perdón, porque fixen un pequeno salto para xuntar todo o de vivenda. Ben, retomo a proposta da Consellería de Economía e recordarán que hai unhas semanas dentro da estrategia de promoción da construción e rehabilitación utilizando madeiras autóctonas galegas, hai unhas semanas aprobamos no Consello un acordo coa Fundación Catedral para asesoralos para que sigan a restauración de elementos da catedral ou de edificios eclesiásticos utilizando a madeira, e hoxe acordamos asinar un convenio coa Universidade da Coruña para impulsar o emprego de madeira galega de frondosas noutra rehabilitación emblemática, que a que estamos facendo, a que está impulsando a Consellería de Economía e Industria no Pazo de Lourizán, en Pontevedra,
Saben que queremos recuperar este edificio emblemático para disfrute dos veciños, dos visitantes, bueno, para varias finalidades que están no plan de usos e queremos que, en todo o que sexa posible, a rehabilitación utilice madeiras frondosas e para iso facemos este convenio coa Universidade da Coruña. A proposta da Consellería de Facenda hoxe autorizamos a licitación dun contrato para mellorar a capacidade e as funcións da extensa rede de telecomunicacións que ten a Xunta de Galicia. Son un contrato importante na cuantía, 47 millóns de euros para os próximos 3 anos. Estamos falando dunha rede que conecta ao redor de 3.000 centros de titularidade autonómica, colexios, residencias de maiores, xulgados, oficinas de emprego. Estamos falando de 33, aparte de todo o que ten que ver con Internet, 33.000 extensións de telefonía fixa, 8.000 liñas de telefonía móvil. Que novidades vai ter este contrato? Lóxicamente, xa houve contratos anteriores, pois, por exemplo, vanse instalar puntos de acceso a Internet por satélite nos principais edificios da Xunta para seguir funcionando, aínda que houbera unha caída de Internet por mor de un apagón, como sucedeu hai xusto un ano, caeu Internet, polo tanto, queremos conexións satelitais para que isto non se produzca. Implantación de máis liñas de telefonía e, sobre todo, que teña maior capacidade para lanzar mensaxes SMS a través das apps coas que se están realizando na Xunta de Galicia moitísimas notificacións aos cidadáns, para que se fagan unha idea, ao redor de 15 millóns de mensaxes a través de SMS no ano pasado e, polo tanto, é necesario reforzar esta capacidade e tamén instalación de novos sistemas de telefonía móvil por satélite para centros críticos que en ningún caso poden quedar sin cobertura, porque necesitan esa cobertura en todo momento. Estas son as novedades, contrato importante, 3 anos, 47 millóns de euros. Osa Consellería de Facenda, isto non é un acordo, é un balance, unha vez que fixemos un avance de como quedara o exercicio do ano 2025, agora este informe que presentou a Consellería de Facenda, que levou o Consello, sae datos definitivos de balance pechado do exercicio orzamentario 2025. Hai varios datos, como sempre están a súa disposición, pero por salientarlles os máis importantes, rematamos o ano cun superávit de casi un 0,20%, exactamente un 0,18%. As previsións iniciais era que non ter déficit cero, e non só cumprimos eso, sino que temos un pequeno superávit que permite amortizar deuda dun 0,20%. É un comportamento moito mellor que a media española, que pechou cun déficit do 0,30. Nos, insisto, non só non hubo déficit, sino que hai un pequeno superávit do casi o 0,20. Acadamos unha execución do 100% dos fondos propios, é dicir, aqueles que non son obxecto de transferencia, sino que se xeneran na propia comunidade autónoma. Somos a segunda comunidade con maior esforzo investidor, casi un 15%. Isto permitiu investir 107 millóns en hospitais, 107 millóns máis en hospitais, 60 máis en centros educativos, 132 en rehabilitación de vivendas, todo isto a maiores respecto do exercicio 2024, e a ratio de endevedamento, 7 puntos menos que hai un ano, xa por debaixo das cifras prepandemia, por debaixo do 14%. Somos a cuarta comunidade das de réximen común, lóxicamente son cas que temos que compararnos, a cuarta comunidade con menor endevedamento de todas as comunidades en España. E tamén seguimos no grupo de cabeza das que con máis axilidade pagan os seus proveedores, 15,3 días de media, que son 11 menos que o promedio estatal. En política social, os acordamos incrementar un 30% o apoio que xa lle estamos dando á Fundación Meniños, que ofrece asesoramento e axuda psicolóxica ás vítimas de violencia machista, 248.000 euros. Aumentamos, digo, un 30% e o objetivo deste programa é conseguir unha recuperación integral das vítimas de violencia machista, tanto físico como emocional. Para isto, este 30% vai servir para ampliar o horario de atención e, polo tanto, poder atender a máis mulleres. Dous acordos en materia de sanidade antes do acordo que explicará a Consellería de Política Social. Refírense os dous á situación de liderado que Galicia mantén hai tempo xa en materia de vacinación e que con este tipo de acordos non só seguimos mantendo, senón que aumentamos e, polo tanto, consolidamos. O primeiro acordo
refírese á protección contra o chamado herpes zóster. É un virus que aumenta a súa incidencia significativamente a partir dos 50 anos, que de complicarse pode causar unha merma importante da saúde e da calidade de vida das persoas afectadas. Esta vacina tivo, dende que se empezou a instaurar no calendario vacinal, unha importante aceptación. Incorporamos no ano 2023 no calendario vacinal ordenario da Xunta de Galicia, tuvo unha gran acollida. Cada vez máis xente solicita ser vacinada contra o herpes zóster e hoxe foi o que nos levou a acordar mercar un 30% máis de vacinas para protexer a poboación diana frente ao virus do herpes zóster. 16,2 millóns de euros para mercar 130.000 doses. Xa digo que este incremento, esta necesidade de comprar máis vacinas, obedece ao aumento moi significativo da demanda de vacinación frente a este virus. Medrou un 20% dende que no ano 2023, un 20% a demanda, dende que no ano 2023 a incorporamos o calendario. De feito, a día de hoxe xa se vacinan contra o herpes zóster máis da metade dos galegos que teñen máis de 65 anos. Como queremos seguir estimulando esta vacinación, tomamos este acordo de 16,2 millóns de euros, 130.000 doses. E outro acordo, en materia de vacinación tamén, proposto pola Consellería de Sanidade, ten que ver cunha poboación de moita menor idade. Saben que fomos pioneiros no seu momento, cando incluímos no calendario vacinal da Xunta de Galicia a vacina contra o meningococo C, a vacina tetravalente que actúa contra 4 subtipos da meningite, que é o A, o C, W e Y. Son as 4 variantes que se considerou que era necesario afrontar con esta vacina tetravalente no seu momento. Pero queremos seguir reforzando a protección contra a meningite na poboación máis jove e actuar contra máis variantes. Neste caso, o acordo afecta a variante B, porque en España registraronse no ano pasado 144 casos, 5 en Galicia, e, polo tanto, creemos que é necesario, dada a gravidade da meningite, ampliar as capacidades vacinais. E, polo tanto, hoxe acordamos incorporar xa de xeito inmediato, a partir do mes que ven, no calendario de vacinación unha dosis de reforzo frente ao meningococo B, cando os nenos e nenas galegos cumpran 12 anos. Por tanto, imos ser a primeira comunidade autónoma en que ampliar esta protección frente a esta enfermidade infecciosa que pode ter resultados moi graves e, ás veces, letais, para reforzar a posibilidade de evitar contagios durante a adolescencia. Por lo tanto, os galegos, os nenos e nenas galegos serán vacinados frente ao meningococo B cando teñan 2, 4 e 12 meses e agora este reforzo cando teñan 12 anos. Para isto tamén é necesario aumentar, lóxicamente, a compra de doses, aumentamos un 60% o investimento neste fármaco e acordamos hoxe casi 5 millóns de euros para comprar estas vacinas e facer este reforzo dos nenos e nenas cando cumpran 12 anos. E o último acordo, que explicará ahora máis polo miúdo a Consellería de Política Social, ten que ver coa importancia que sempre tivo en Galicia e, polo tanto, a Xunta de Galicia lle otorga o tecido social galego. Falamos dunha auténtica rede de solidaridade e de apoio imprescindible para complementar o labor da Administración, máis de 1.500 entidades sociais que traballan apoiando a todo tipo de colectivos en colaboración coa Xunta de Galicia. Discapacidade, maiores, menores, víctimas de violencia machista, xa digo que son fundamentais. Polo tanto, a Xunta de Galicia deu luz verde, aprobou comenzar a tramitación da que vai ser a primeira lei do terceiro sector da acción social de Galicia. Así se vai chamar este texto legal. Que buscamos con esta lei? Pois unificar nun único texto legal toda a regulación do sector, que ahora mesmo é variada, simplificando, facilitando a coordinación e recoñecer de xeito legal o seu traballo e o papel que xogan na sociedade galega. Pero, para explicarlo máis polo miúdo, dou a palabra á Conselleira de Política Social. Bueno, moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos, a todas. Como ben saben, en Galicia contamos con un tecido social extenso, plural, pero sobre todo un tecido social que está activo.
un tecido social do que nos sentimos moi orgullosos e moi orgullosas e que ademais resulta imprescindible para o bo funcionamento de toda a comunidade autónoma. Polo tanto, estamos ante unha auténtica rede de solidaridade que está formada, como decía o presidente, por máis de 1.500 entidades sociais que realizan un número moi importante cada ano de intervencións de interese social e cada vez son de máis importancia, pero sobre todo cada vez traballa máis nos distintos ámbitos dos servicios sociais. Polo tanto, son entidades e organizacións que traballan a favor das persoas con discapacidade, da infancia, das persoas maiores, tamén a favor de todas as vítimas de violencia de xénero, pero sobre todo tamén traballan permanentemente con todas as persoas que están en risco de exclusión social, entre outros moitos casos. Con todas elas, a Xunta de Galicia mantén unha moi estreita colaboración para que os recursos cheguen precisamente alí, a donde son necesarios e que cheguen a todos e cada un dos colectivos de Galicia. Unha colaboración que non é só de palabras, senón que está acompañada de compromisos e uns compromisos que te transforman ano tras ano en realidades a través dos orzamentos xerais da comunidade autónoma. Se transforman a través dese incremento das distintas contías dos distintos convenios de cada entidade social, nun maior financiamento das prazas públicas de atención e, sobre todo, de coidados ás persoas maiores e a todas as persoas con discapacidade, ou tamén a través das diferentes liñas de achegas para os seus servicios e para os programas. Por exemplo, facemos a través desa orde do IRPF con 38 millóns de euros, que é un 6,5% máis que o ano pasado, ou tamén a través da convocatoria de axudas para o desenvolvemento de programas de inclusión, que sube case outro 6% con respecto ao ano anterior, chegando aos 21 millóns de euros. Polo tanto, agradecemos hoxe unha vez máis a implicación de todas as entidades sociais na mellora do benestar de todos e cada un dos fogares galegos, pero unha vez máis é necesario continuar transformando as palabras en compromisos concretos. A este obxectivo responde a decisión adoptada hoxe polo Consello da Xunta de Galicia, que é iniciar a tramitación do anteproxecto da que será a primeira lei do terceiro sector da acción social de Galicia, avanzando cara a un recoñecemento formal de traballo de todas as entidades sociais, pero tamén de todo o papel que desempeñan no conxunto da sociedade galega. Un proceso que queremos, en primeiro lugar, que sea participativo, que sea consensuado, pero, sobre todo, que sea novidoso. Queremos que acade o maior consenso posible, para o cal nos vindeiros días abriremos unha consulta pública previa para a presentación de suxestións por parte da sociedade civil e a comezar a partir de aí a redacción deste anteproxecto de lei. A previsión é que o proxecto de lei se aprobe neste mesmo ano para o seu envío posterior ao Parlamento de Galicia. Ata agora non había ningunha lei na comunidade autónoma que abordase unha regulación integral do conxunto de entidades e tamén das organizacións sociais da nosa comunidade, senón que estaba fragmentada en distintas liñas, en distintas leis, como é a Lei de Servicios Sociais do ano 2008 ou tamén a través da nova lei desa Lei de Inclusión Social do ano 2013, entre outras. Polo tanto, era necesario, era preciso un novo marco normativo que blindase a todas estas entidades sociais, pero, sobre todo, que sexa un marco normativo máis acorde coa realidade do terceiro sector nos últimos anos e que facilitase o despregue do seu labor a favor dos colectivos socialmente máis vulnerables. Neste sentido, os principais aspectos a regular nesta lei resúmense en 4. En primeiro lugar, definir e delimitar o conxunto de entidades e organizacións que conforman o terceiro sector social de Galicia. Neste punto se inclúe o establecemento de todos esos principios reitores de entidades sociais, pois evitar tamén posibles casos de intrusismo que danen a imaxe dun sector que na súa inmensa maioría traballa con vocación, con honradez, pero sempre con absoluta profesionalidade. A segunda liña, en segundo lugar, unha vez definidas todas estas entidades sociais que conforman o terceiro sector, se realizará un censo de organizacións que será compatible con outros rexistros públicos nos que se inscriben todas e cada unha das entidades sociais que ten un único obxectivo: reducir todas esas cargas burocráticas, todo ese papelame que aínda a día de hoxe teñen que asumir moitas entidades sociais. Como saben, diminuir a burocracia, diminuir o papelame administrativo, pois é un dos retos que ten fixado este Goberno en todos os ámbitos da actuación da Xunta de Galicia.
En terceiro lugar, inclúe a posta en marcha dun plan de impulso e promoción das distintas entidades sociais, e a finalidade deste plan será a de consolidar este sector social como un actor forte e dinámico, profesionalizado, pero tamén recoñecido institucionalmente. Este plan incluirá distintas medidas destinadas a impulsar a colaboración público-social, pero tamén continuar fomentando a innovación tecnolóxica das distintas entidades sociais de Galicia. En cuarto e en último lugar, esta lei pasará por reforzar a participación de todas as entidades sociais a través da creación dunha mesa do terceiro sector de acción social de Galicia. Será un órgano de carácter participativo no ámbito da Xunta de Galicia para continuar escoitando sempre a opinión de todas as entidades sociais. En definitiva, e xa para rematar, o que pretendemos a través desta Lei de Acción Social de Galicia é poñer en papel o que xa son as entidades sociais, que son axentes necesarios, axentes imprescindibles para chegar ali onde están todas as persoas que necesitan do noso apoio, da nosa axuda, pero sobre todo dese apoio incondicional por parte das distintas administracións públicas. Polo tanto, lle estaremos sempre permanentemente agradecidos e nunca lle deixaremos de estar agradecidos e blindarlle tamén ese apoio incondicional. Sen máis, quedo á súa disposición e moitas gracias. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira dela referida a esa moción de censura en Lugo. O venres milleiros de persoas saían á rúa para mostrar o seu rexeitamento. Quería saber se o PP opta por esa vía en vista ou se non confiaba en dentro dun ano nas eleccións poder gañar a alcaldía nas urnas. E por outra banda, quería preguntarlle sobre un demoledor informe do Consello de Contas no que se di que o investimento da Xunta na atención primaria é o segundo máis baixo de toda España. Gracias. Sí, a primeira, mire, igual que é democrático manifestarse, tamén é democrático utilizar un cauce previsto na lei como é a moción de censura. Por lo tanto, supoño que os que entenden que se pode utilizar a democracia para manifestarse tamén poderán entender que se pode utilizar este mecanismo previsto tamén na legislación. Non vou a facer máis valoración das que xa fixen no seu momento, ni siquiera sobre a convocatoria desa manifestación e a orixen de moitos dos que estaban ali, de fora de Lugo, pero, en todo caso, a intención é, durante este ano, xa o decía a persoa proposta para, como posible alcaldesa, se prospera a moción de censura, sacar a Lugo dunha parálisis evidente. Non vin nestes días ningunha razón de por que o que se estaba facendo en Lugo tiña que evitar a moción de censura. Moita crítica a moción, pero moi pouca defensa do que se estaba facendo ante estes 3 anos e, en todo caso, estou seguro que a intención da futura alcaldesa de Lugo, si prospera a moción de censura, é recuperar neste ano todo o tempo perdido na legislatura e, ao mesmo tempo, presentarse coas mellores credenciais para revalidar a alcaldía cando sexan as eleccións municipais. Respecto a outra pregunta calera? Sobre o informe do Consello de Contas. Sí, bueno, refírese ao ano 23. Para mí ten dúas conclusións fundamentais, o pouco que poden vir estes días. Lóxicamente que estuve fora, di que fai falta máis investimento na sanidade, estamos de acordo, vímolo aumentando sucesivamente estes anos. Este ano volve a ser, xa foron dende ano 23, cada ano récord de investimento na sanidade, e o segundo é que fan falta máis médicos, levámoslo dicindo moitísimo tempo. E na parte que podemos facer, estamos, creo que, desenvolvendo todas as nosas capacidades para solucionar ese problema. Pero, como saben, xa o dixemos moitas veces, non depende só de nós, o Goberno Central ten moito que facer e non o está facendo.
Boa tarde. Seguindo co asunto da moción de censura en Lugo, a tránsfuga na que se vai apoiar o PP para este movimento, comentou nunha entrevista que un dos seus motivos de desacordo co partido que deixou, co PSOE, era económico. O que lle quero preguntar é se está vostede cómodo con apoiarse nun perfil destas características para facer este movimento. Ademais, quería preguntar, porque a Conselleira de Medio Ambiente dixo que a praza de xefe territorial do litoral en Lugo se convocara en comisión de servicio porque quedara vacante. O BNG denuncia que non, que esa praza non está libre. Entón, quero preguntar como pode ser que se convoque unha praza se non está vacante. E, por último, quero preguntar se comparte o criterio de que un acto, unha actividade organizada por unha organización de educadores de Galicia e de Portugal que se vai centrar este ano en como educar en tempos do xenocidio en Palestina, non cumpre cos criterios de neutralidade ideolóxica. Gracias. Si, mira, a primeira, eu leí en algunha entrevista, non sei se hai máis, da concelleira non adscrita, das varias que ten o Partido Socialista en varias listas, por certo, tamén a Diputación de Lugo, ten diputados non adscritos, no Concello de Santiago, teria que preguntarse por qué, falou de moitas motivacións. As principais, en unha dúbida, era que ela entendía que o Concello de Lugo non estaba funcionando e que non lle pareceron ben en absoluto as directrices que estaba recibindo porque entendía que eso non melloraba a vida dos cidadáns de Lugo. Por lo tanto, esas son as motivacións que eu percibín, e, desde logo, se son esas, me parecen motivacións suficientes para intentar que as cousas melloren. Respecto á segunda parte, mire, que eu o BNG di tantas cousas que se derivan de tantísimos anos na oposición sin gobernar, que as di con tanta alegría, con tanta irresponsabilidade, non se poden cubrir prazas que están cubertas e se convocan prazas para cubrir porque hai vacantes, con independencia da situación administrativa. Se houbera alguén cubrindo esa praza non se podría convocar. En todo caso, foi o gran argumento que deron no seu momento, tanto o Partido Socialista como o BNG, unha praza que pode ser coberta por calquer funcionario, pero dáse a casualidade de que a persoa a que les aludían, esa concelleira, xa dixo públicamente que non ia optar a praza. Por lo tanto, ese gran argumento co que saíron desaforadamente se caeu por o seu propio peso. E respecto á terceira pregunta, mire, por suposto que respetamos completamente que se queran facer xornadas para falar de Palestina, para dar unha visión do conflito en Palestina a que sexa. Pero tamén é lícito que a Xunta de Galicia valore de xeito obxectivo e determine que eso non pode convalidar como horas de formación do profesorado. É unha pretensión que, validada e examinada obxectivamente, determinamos que non procedía e esa é a razón. Se a partir de aí se quere vestir de outras cousas, pois alá cada un. Boa tarde, presidente. Unha cuestión. O venres, creo que foi, quitaba o IGE unha serie de datos sobre o sistema sanitario galego, fornecidos tanto polo Sergas polo Ministerio de Sanidade, e aí falábase de que había unha reducción de camas en funcionamento no sistema sanitario galego. Entón, a pregunta é por que considera que xa esa reducción de camas? Se tamén é culpa do goberno estatal ou falla aí algo no goberno galego? Grazas. Mire, non coñezo esos datos e, polo tanto, non vou a avaliar uns datos que non coñezo e, polo tanto, o que lle recomendaría, o que creo que o máis lóxico, é que se dirixa á Consellería de Sanidade que lle dará as explicacións que proceda. Non coñezo esa avaliación, quero decir, non me vou a poñer a avaliar un estudio que non coñezo. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle se, tras a súa visita a China, está máis preto Galicia de contar cunha fábrica ou ben de SAIC Motor ou ben de outra compañía automobilística chinesa, e por outra banda se cree que, chegado o caso de que efectivamente haxa unha firma chinesa interesada en instalarse en Galicia, se cree que se vai a topar coa mesma oposición que se atopou por parte da oposición, vaya redundancia, con outro tipo de proxectos como o de Altri. Gracias. Mire, respecto á primeira parte, se creo que están máis cerca, desde logo esa foi a finalidade do meu viaxe e establecer contactos persoais e que escoiten en primeira persoa e con datos e con tempo para expoñelos os máximos responsables de empresas moi grandes con posibilidades de expansión en Europa, e, por lo tanto, nós formamos parte dese territorio obxectivo que escoiten as ventaxes e as posibilidades de facelo en Galicia. Por lo tanto,
entender que a delegación galega que eu encabecei ese era o obxectivo que levaba. O resultado, verémolo. Eu pedín prudencia dende o principio e a sigo pedindo ata que se adopte unha decisión final. Iso é o que pido. Pensei que era oportuno viaxar e poder expoñer en primeiro lugar os máximos, insisto, responsables da empresa As Ventaxas de Galicia e a volta do viaxe creo que foi un acerto estar ali. Podo dicir que fixemos todo o posible para facelo o mellor posible. Xa o resultado final non me corresponde a min adoptalo e o que se nos o que pido, insisto, é prudencia ata que se tome unha decisión final no sentido que sexa. En todo caso, o galla que fora positiva. Mire, eu me alegro moito, vin a responsable do BNG viaxar estes días a Brasil e ali sí que fala ben, di que a industria galega é moi potente, ten moitas posibilidades, todo o contrario do que vi aquí. Bueno, está ben, eu sempre digo que o nacionalismo é algo que se cura viaxando, e se eso implica tamén darse conta as potencialidades de Galicia e falar ben de Galicia, ainda que sexa no exterior, benvido sexa. Espero que despois aquí, se temos boas noticias, tamén sexa coherente con todo o que conta fora. Sí, precisamente sobre Altri, coido que agora dentro dos días se deben de cumprir os 3 meses anunciados pola Xunta para proceder ao seu arquivo. Non sei se vai ser así, se nos pode decir a data. Para proceder, perdón? Ao seu arquivo definitivo. Non sei se vai ser así, se nos pode decir a data en concreto e se a empresa presentou algunha alegación que haxa que considerar. Grazas. Mire, non estou no día a día dese expediente, como se poden imaginar, por lo tanto, non me coñezo os prazos concretos con ese detalle. O que eu podo asegurar é que seguiremos o procedimento e se a empresa fixo algunha alegación, algunha consideración, será valorada e tomada en conta a hora de tomar a decisión final, pero non teño os datos concretos e os detalles dos prazos das resolucións que corresponde tomar. Sí, bons días. Sobre as primeiras cuestións, quería preguntar se pode garantir vostede que esa edil non vai a optar a ningunha praza convocada pola Xunta, é dicir, se esa porta queda fechada ou queda aberta. Logo, quería preguntar tamén sobre unhas alegacións que fixeron os xuíces para a democracia que alegaron a decisión de apartar a catro magistrados do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, entre eles a Luís Villares. Quería pedir unha manifestación ao respecto. E xa finalmente hai dous sectores que están bastante afectados en Galicia. Un é o do leite pola baixada da industria, do prezo da leite, además nun momento no que está subindo ademais o nivel de vida, e outro é o sector da... Pois non sei, agora se me foi non sei o que lle iba a preguntar, bueno, sobre o sector do leite, da mesa do leite, porque era dos aeroportos, disculpe, porque parece ser que efectivamente hai aerolíneas que co tema da crise do petróleo están cancelando ou aumentando os billetes de vuelo cando non cancelando xa rutas. Quería preguntar se a Xunta ten previsto algún plan alternativo para si isto afecta a Galicia, que algunha línea se anunciou que iba a afectar. Gracias. Sí, mire, me di que eu me faga responsable do que vai facer unha persoa. Eu me remito ao que dixo e anunciou públicamente que non optaría esa praza, por lo tanto, eu me quedo con eso. Si ao final optase, pois entonces outra cosa sería a decisión que tomásemos. Pero que non me quero adiantar, sinceramente, porque dixo públicamente, despois de ser acusada, e de paso todos os demais, de que todo respondía a unha estrategia para esa finalidade, ela mesma dixo públicamente que non optaría esa praza. A praza a que, por certo, pode optar os funcionarios que cumplan os requisitos. Por tanto, unha praza aberta a esa posibilidade, pero é que ela mesmo dixo, por lo tanto, non facerme responsable do que unha persoa anuncia públicamente. Eu creo que cando as cousas se anuncian públicamente é que as cousas se van cumplir. A segunda pregunta, mire, por suposto que moito máis persoas que pertencen á organización judicial. Os recursos están para presentarlos cando non se está de acordo con unha decisión judicial. Outra cousa é os comentarios e as valoracións que van acompañadas á presentación dese recurso. Nunca me escoitarían, saben que estuve moi en desacordo e a Xunta de Galicia con decisións judiciais que creíamos equivocadas e que estaban perxudicando
gravemente as posibilidades de desenvolvemento do tecido industrial galego. O noso argumento foi recurrir e ganar eses recursos, e vendo como moitas veces ganar eses recursos non significaba nada para algunhas persoas encargadas de poñer sentencias. Tamén dixemos públicamente, o que non vou facer nunca é descalificar os tribunais. Parece mentira que algunhas persoas que pertenecen á organización judicial, en primeira persoa, que descalifiquen o sistema judicial. Pareceme moi sorprendente. Eso, dende logo, a Xunta de Galicia non o vai facer nunca. Terceira pregunta, o tema da baixada do leite. Claro que nos preocupa moitísimo. Dende o primeiro momento dixemos que estaríamos moi vixiantes para evitar con inspeccións calquer tipo de fraude, denunciando de traída de leite foránea baixo condicións fraudulentas e intentando axudar en todo o posible para que haxa uns precios acordes o esforzo en todos os sentidos que fan os produtores de leite en Galicia. Por tanto, un tema que nos preocupa moito e que seguimos moi de cerca e facemos dentro do que podemos todo o que está na nosa man. E respecto aos aeroportos, estamos, como sabe, intentando, localismos aparte, me parece ser que algúns e algunhas siguen pensando que o máis importante é seguir sendo localista e non traballar unidos. Estamos facendo o posible, como saben, para atraer rutas a Galicia. Xa saben o que dixemos respecto do sistema que creemos que funciona, porque outros, que foron moi custosos e que algunhas administracións empregaron, se demostraron que non se viron para nada. Ao final te cortan as líneas aéreas igual, aunque estés pagando por elas. Por lo tanto, esa promoción dos destinos que estamos facendo, que é unha proposta de AENA, que nos apoiamos e que intentamos que todo o mundo apoie, creemos que é o camiño. En eso estamos. Temas de conxuntura internacional que non podemos controlar e que podían provocar esas decisións, o gallá que non se produzan, pero aí sí que, dende logo, creo que moito máis do que está facendo o Goberno Central como país teria que facer unha estrategia porque eso afectaría a todas as líneas aéreas. Eu que lle podo decir, onte, que collín un vuelo dende Barcelona ata o aeroporto de Vigo, o voo viña cheo, absolutamente cheo, polo tanto, demanda para vir a Galicia, eu entendo que hai, somos capaces de poñela en valor. Xa circunstancias conxunturais que nos exceden moito, ou allá que a Xunta de Galicia tivera capacidade para intervenir niso. Moi ben, moitas gracias.